e ademais o conxunto racinguista, que vestía de vermello neste partido, sufriu esa grave lesión do seu guardameta Marcos Balín, fractura de cúbito. Pode ser que durante 3 meses estea apartado dos terreos de xogo. Polo demais, no partido, o Racing quedou, pois nada, a un minutinho do triunfo. O Racing de Ferrol saltou o campo do tropezón coa segunda equipación, coa camisola vermella, e cun equipo formado por Marcos Balín, Do Pico, Víctor Vázquez, Antonio, Vela, Josu Villar, Iván Forte, Dani, Marcos, Manu Barreiro e Jorge Rodríguez. Os primeiros minutos foron de dominio local, como esta ocasión de Dorron Soro, que parou un Marcos Balín, pero a partir de ahí empezou a toparse moito máis cómodo o conxunto departamental. Perdou Manu Barreiro nesta oportunidade, pero non na seguinte. Xogada pola banda, xogada de Vela, moi activo neste partido, centro e Manu Barreiro non perdoa. 0-1 no minuto 25. O Racing poñíase por diante, estaba sendo mellor neses minutos do primeiro tempo. Co 0-1 chegouse o descanso. En a segunda metade, o Racing seguiu a ser mellor que o seu rival. Tivo a Manu nun saque de córner. E tivoa tamén Marcos Álvarez nesta contra, que non foi quen de resolver ante o porteiro rival. O tropezón quedou con 10 no minuto 75. Nesta acción, Nando ve o segundo cartón amarelo por darlle un cobadazo a Manu Barreiro no centro do campo. Minuto 75 e o tropezón quedaba con 10. Todo parecía poñérselle de cara ao Racing de Ferrol, pero non foi así. Logo da lesión de Marcos Balín e da entrada de Camacho, viu como o tropezón lle empataba o partido no tempo engadido, da forma que máis doe no minuto 95. Esta é a xogada. Marca Dorron Soro. Aproveita a indecisión da zaga departamental. O Racing sacou un punto do campo do tropezón no seu regreso á segunda división B.